A Mancomunidade do Salnés presentou a 14ª edición do seu obradoiro de hostalería. Cada ano 20 alumnos fórmanse nas especialidades de restauración ou cociña. O obradoiro volve ter a súa sede nas instalacións do Real Club Náutico de Sanxenxo. Dende a vila resaltaron a importancia estratégica deste sector para o seu municipio. Que é unha profesión principal agora mesmo, sobre todo para municipios e comarcas como a nosa, que nos estades axudando a crecer, facer crecer a marca, porque estades na primeira línea das persoas que veñen aquí a visitarnos e que nos fan crecer, e son das primeiras persoas que atendedes. A Mancomunidade conta coa colaboración da Xunta de Galicia. Estes módulos son os máis demandados e os que gozan de máis inserción laboral. O obxectivo final destes talleres. Que é unha importante inversión a que fai a Xunta de Galicia en este proxecto e cunha pequena cofinanciación por parte dos concellos, que tamén facemos un sacrificio importante para que vos acabades este proxecto de formación e podades insertarvos no mundo laboral, que é o obxectivo final dese esforzo que estamos a facer. Para conseguir esa inserción, os participantes formaránse durante 9 meses, non só na súa especialidade, senón tamén noutras materias transversais como igualdade, medio ambiente ou informática. Os alumnos recibirán unha prestación mentre realizan o obradoiro e ao rematalo obterán o certificado de profesionalidade. Estes módulos, pois, ahora mismo teñen un alto grado de inserción laboral e iso que buscamos tamén ao rematar este obradoiro, porque por algo nos estamos formando con un certificado profesional para que ao final sexa unha realidade esta inserción laboral. Dende a Xunta tamén quixeron destacar a formación que a Mancomunidade realiza con este obradoiro. Alternando a formación para o emprego coa práctica laboral nas especialidades de cociña e de operacións básicas de restauración e bar, dirixidas a destacar a promoción do turismo gastronómico e a difusión da cociña típica da comarca do Salnés xunto coa promoción dos bons hábitos alimenticios, poñendo en valor unha actividade primordial nestes concellos. Os alumnos xa comezan a facer as súas primeiras prácticas. Durante estas datas colaboran con Cáritas para cociñar e entregar 100 menús aos máis necesitados.